e a banda de gaitas Nova Era e Lapsus Gaita. Hoxe podemos decir que vai a ser aquí a súa presentación, porque esta Xuntanza Internacional de Gaiteiros non só nos sirve para deleitarnos coa música dos grupos e artistas convidados, senón que tamén é un canle para manter vivo un instrumento característico da nosa comunidade, como é o que é a gaita e demais a música en xeral. En febreiro deste mesmo ano, o obxectivo apostar por un proxecto a nivel local para o fomento da música tradicional en base á gaita e á percusión galega. Ven que son moitos, Banda de Gaitas Nova Era, Lapsus Gaita.
en xeral, de verdade que lle desexamos moitísimos éxitos. Mostraron aquí o seu empeño, as súas gañas, a súa ilusión, son moi xóvenes e quedalles un futuro moi grande por diante. Moitísima sorte. Como lembranza, tedes que recibir unha medalla que é, bueno, pues un detalle para que teñades no voso currículum, decir, esta foi a nosa presentación e a nosa primeira medalla. Noraboa.